a filosofía, despois de unha base moi tradicional, aportar algúns elementos que nos vamos encontrando na cociña un pouco máis innovadora. E sempre a base de traballar con esa base de cociña tradicional, produtos da terra e según a temporada. Con menos, e caza, os peixes según a temporada e algo sencillo, prestando sobre a atención e sencillez. Moi ben, e sobre os viños que poderías comentar? Bueno, son viños máis escollidos, algo moi personal, sobre viños fora do común, que non comerciales, pero que consideramos que ten máis calidad, e unha pequena bodega, que é o que ven escollido, e sobre todo pequenas bodegas, traballando con bodegas e